máis que recordos. Porque a realidad, a triste realidad, non é senón unha inmensa morea de escombros. Unha inmensa morea de escombros. Como se presta a meditación este elocuente imaxe das futuras ruínas da nosa sociedade. Porque si isto se fixo no madeiro verde que nos separa no psíquico, ven que chegamos aos tempos en que verdadeiramente isto matou aquilo. E quem matará isto? E quem matará isto? Este problema poida que nos ajuda a resolvê-lo. Dinamita. Este problema poida que nos ajuda a resolvê-lo. A dinamita. Este problema poida que nos ajuda a resolvê-lo. Unha inmensa morea de escombros.